Viacua, o coidado da auga. En Viacua temos claro o noso compromiso cos clientes e aspiramos a ser cada día máis próximos. Queremos seguir sendo fieis. A nosa responsabilidade é coidarte. Traballamos para progresar, progresamos para innovar. En Viacua innovamos cada día para darche o mellor servizo. Que tal, como están? Benvidos un día máis ao Faladoiro, no que hoxe o que nos toca é analizar o legado de Adolfo Suárez, primeiro presidente da democracia española, motor da transición que farecía onte os 81 anos. Hoxe no Congreso dos Deputados falábase con gratitude, falábase con respecto do importantísimo traballo que lle tocou facer nun momento moi difícil. Por ali pasaron o rei, algúns dos que foron os seus compañeiros durante a transición e numerosas autoridades que lle quixeron render unha sentida homenaxe. Tamén os cidadáns, milleiros de persoas achegáronse tamén ao Congreso para despedir a un home do que hoxe todos destacamos moitas cousas boas, eu creo que particularmente unha, o seu espírito de consenso. Bueno, para falar de Adolfo Suárez, da súa figura e dese traballo e do que foi a transición, hoxe están connosco na mesa do Faladoiro o profesor Luís Caramés, catedrático de Economía Aplicada da Universidade de Santiago. Que tal, Luís? Hola, bueno. Benvido. Xesús Palmou, ele é doutor en Dereito, membro do Consello de Contas. Que tal, Xesús? Benvido tamén. Recibimos o economista e escritor Carlos Mella. Carlos, benvido un día máis ao Faladoiro. E acompáñanos tamén o doutor José Antonio Arán Trillo, médico xinecólogo, que foi o home de Suárez en Compostela. Doutor Arán, moitísimas gracias por acompañarnos hoxe. Bueno, pois, hoxe os políticos, os xornalistas, os cidadáns destacan pois ese rasgo que salientaba eu na presentación, non? A capacidade de Adolfo Suárez para fraguar consensos nesa tarefa que era complicadísima, traer a democracia a España, conseguiuno, non? Digo eu, dice, non? É un dos principais motores da transición, un dos seus principais artífices, ou o gran artífice, non sei que pensades na mesa. En todo caso, como valoramos hoxe, un día despois do seu falecemento, a figura de Adolfo Suárez? Por exemplo, Xesús Palmou. Sí. Bueno, eu, non teño dúbida de que ele é o artífice da transición, e, por tanto, artífice do réximen democrático que hoxe disfrutamos con independencia do impulso que recibiu desde a Corona ese proceso, e tamén da participación que nel tivo, sobre todo no que foi o deseño xurídico Torcuato Fernández Miranda, pero el claramente é o artífice, el é o muñidor do necesario consenso para que ese proceso rematara como rematou. E eu estou convencido de que hai tres cuestións claves para que iso fose así. Primeira, o seu convencemento e a súa determinación de que o futuro de España estaba en un réximen democrático homologable aos do resto dos países de Europa. España tiña que estar en Europa, e para estar en Europa tiña que ter un réximen homologable. Esa determinación foi para min fundamental. Despois, a súa procedencia, é dicir, Suárez era un home que estaba no momento en que foi nomeado presidente, estaba na Secretaría Xeral do Movimento, co cual, pois, polo menos inicialmente, pois non despertaba recelos naqueles dos inmobilistas, non? Eu coido que eso tamén foi fundamental. Logo, daquelas había os inmobilistas, eu recordo, os que pretendían que todo seguira como estaba, había os rupturistas, os que querían que isto remataran en unha democracia, pero con unha ruptura co régimen anterior, e había os reformistas. El tuvo a inteligencia de chegar a unha ruptura política desde unha reforma, desde a lei hasta a lei. Eu creo que eso foi fundamental, e iso debe ser a súa inteligencia. O certo é que o seu nomeamento nese momento non despertou moito entusiasmo, é dicir, que non estaba nas quinielas, non, por lo menos inicialmente, era moi novo, achacábaselle falta de experiencia, falta de formación tamén, non sei como lembrades, por exemplo, Carlos Mella asente, o sea, que non vou desencamiñada, non, nese momento, houve sorpresa, non, polo seu nomeamento. Sí, bueno, a verdade sea dita,
Ahora todos alabamos a Suárez e todos sabemos o que fixe, pero Suárez era un cuidan, calquera. Era un clásico funcionario oscuro que vivía á sombra de Herrero Tejedor. Non hai outra explicación. É dicir, en outra circunstancia histórica ou en outro momento, pois Suárez sería un perfecto desconocido a nivel provincial, xa non digo a nivel nacional. Os seus compañeiros de máis ilustrados, chamémoslle a Herrera de Miñón, non tiñan inconveniente en chamarlle el chusquero. O que pasa é que a historia é moi rara e as persoas somos moi especiais. E este home que era, eu atreveríame a decir que era un vestringe de palleiro, que xa é decir, porque para min vestringe é unha cousa así un pouco gomosa, non? Pero bueno, non tiña nada que facer na historia. De repente, hai un momento, por unha casualidade, é proposto precisamente porque non significaba nada e podía ser collido por dos, e é proposto para facer unha reforma política nun país que levaba 40 anos de ditadura e 3 anos de guerra. E entonces este home, que realmente debería ser un bo actor de teatro, meteuse no papel, transformouse absolutamente, e todo o que tiña de bo xurdiu, agromou, e resulta que aquelo que onte era un calquera, hoxe aparece, quero dicir, ao día seguinte, aparecía como un home que sabía que tiña un destiño histórico, que el sabía que o que iba a facer el era histórico, e que decidiu facelo xogándose a vida ou costase o que lle costase. Por exemplo, e todos os días, porque en aquel momento, ahora esquecemos unha cousa, ETA tiña unha actividade desmesurada. A situación económica era casi tan desesperada, máis desesperada que a de hoxe, incluso. E en Madrid había bombazos e bombas e policía todos os días pola rúa. Secuestros e el demonio. Entonces, e el era naide, non tiña a ninguén. E ao contra, estabanlle facendo mal. Pero aproveitou o medo xeral, aproveitou a axuda que lle daba ao rei e, por exemplo, recoñeceu o Partido Comunista. Hai que saber o que significa en aquel momento, non hoxe, recoñecer o Partido Comunista. Iso foi quizá a chave maestra que posibilitou todo o que viu detrás. Bueno, ese foi un dos seus logros. O que sí tiña, está claro que tiña, era ambición, non? Tiña ambición e capacidade de seducción, non? Un talento innato para relacións públicas, non? Non sei se Luís tamén... Eu creo que era unha persona moi hábil, evidentemente que era un seductor, era unha cuestión obxectiva, se conta, non sei se é verdade, pero que el tiña, a pesar de, bueno, de comenzar no funcionariado sendo funcionario do Instituto Estatal da Marina, que foi a primeira oposición que sacou, estar, como ben decía Mella, á sombra de Herrero Tejedor, que foi gobernador civil ou tal. El, cando o almirante Carrero Blanco veraneaba, eu creo que no Mediterráneo, el alugou un apartamento xusto ao lado para facerse un contradizo. Bueno, pois iso quere dicir que el tiña máis ou menos unha ruta e dicir, bueno, eu poño o que podo poñer, se despois o destino trae outras cousas, pois mellor. Eu me lembro que estaba en Pontevedra cando, vendo o telediario, cando se dou a nova de que o Consello do Reino, o de Torcuato, pois lle decía o rei que estaba en condicións de tarde o que lle pedira, non? Que era Suárez. Ficaba todo o mundo asombrado, porque claro, entre as personalidades que estaban ali dentro da terna, Suárez, pois, o primeiro que ocurriu, polo menos a mí me pasou, foi unha decepción. Dixe, pois vaya, pois por esta... Bueno, seguro que non fuches o único, imagino que moita xente pensaría que a mí me pasou, que lle pasou a moitísima xente, non? E, sin embargo, despois, pois, bueno, pois, xa ves, é unha persona que é o que pon riba da mesa o valor do pacto, o valor do consenso, e que é un instrumento importantísimo da monarquía e do Estado para facer a transformación cara á democracia, non? O sea que
Iso é o que pasou. Eso foi o que pasou. Deixo para o final o doutor Arán Trillo, que era o home de Suárez en Compostela. Non sei se concorda ca un pouco a análise que estamos facendo nós sobre un pouco a súa personalidade. Vostede o coñeceu e o tratou moito e terá moitas anécdotas que contarnos. Eu estou de acordo con que Suárez non fora nadie, era un licenciado en Dereito, que tampouco é moita cousa, pero, bueno, era un licenciado en Dereito. Pero había moita xente con unha formación moitísimo máis ampla nese momento, claro. Había abogados do Estado, había registradores e tal, que non concibían que un licenciado, simple licenciado en Dereito, poder chegar a donde eles non chegaron. E fixeronlle vida imposible. E iso non lle perdonaron nunca. Claro. Eso non lle perdonaron nunca, porque Fraga falaba con él despectivamente, por exemplo. Fraga falaba despectivamente, Suárez, como falaba, parecer deste que falamos. Bueno, sí. Vostede en todo caso coñeceuno, non sei exactamente en que ano, como foi a súa relación persoal con el. Eu conocino na UCD. Vamos a ver, eu accedín á política de casualidade. Eu non tiña pensado, porque además non tiña tempo, nin podía dedicarme a iso. Pero aquí pasaron un grupo de amigos meus que militaban en un partido, que non sei se sería media docena, co notario de Marín, aquel partido socialdemócrata, non sei que coño era. Entón, estos incorporáronse a UCD aquí en Santiago. E me dixeron que fora con eles e tal. E fun, porque eran amigos. Non tiña unha inquietud política, nin tiña posibilidade de ir a cargos, que non puden ir nunca. Bueno. Pero entón aquí había un pequeno comité local, moi pequeno, que o dominaba perfectamente José Luis Milán. Entón, cando ven este grupo, no que eu estou incluído, recíbenos de uñas, a que vienen estos aquí, que é o de sempre, a que viene este, que busca este, xa de entrada xa lle poñen os cañóns enfrente, non? E entonces, como ali se levaban mal, medio comité co outro medio, elixíbame de presidente a ver se, como que podía poñer paz. E eu falei con Meilán, dixe, mira, eu chego aquí a isto para poñer paz aquí, axúdame, unha vez que isto este arreglado, eu me vou, que non, o meu non é isto. Sí, non faltaba máis. Non faltaba máis. E a continuación se estaba reunindo co grupo del Ensegueiro. O sea, facendo a doble maniobra de... Entonces eu dixen a Meilán, mira, yo te pedí esto, y tú te estás reuniendo con otro grupo. Bueno, yo tenía pensado resolver el problema aquí y marcharme, pero ahora no me marcho, coño. Te voy a dar aquí la guerra toda la que pueda. Y voy a ganar yo, porque yo no tengo nada que perder. Bueno, isto é un reflexo de cousas que pasaron na UCD do momento, non? Eso que era moi difícil que eso chegara a bo porto, non? A Meilán, sí, diseñeros a Meilán. Bueno, yo non tengo nada que perder aquí. E eu tiña moi boas agradeiras, non con Suárez, con xente de Arlabán en Madrid. E tiña moi boa información de dentro do partido. E cando Meilán quería facer cousas que non podía estatutariamente, changalladas que quería facer el para ter máis votos dentro do comité e tal, esas cousas, eu dicía, isto non pode ser, non é estatutario. Daba guerra tal, volvino tolo. E dicía... En todo caso... Recordo unha vez que temos unha agarrada destas tremenda, estaba Marfani, Baldomero Fernández Calviño, gran amigo meu, e Meilán. E dicíame Marfani, coño, non le digas esas cosas, porque Meilán dicíame que hai que acostarse e hacer un acto de contrición. Eu xo fago, e ti que faz? Un acto de contrición a ver como fastidias mañán mellor o enemigo. E dixo Marfani, non le hables así, que le va a dar un infarto. O infarto doulle Marfani. Bueno, en todo caso, falábamos de Suárez, desa capacidade de seducción que imagino que tamén a vostede o seduciría, non? Para meter neste proxecto. É unha moi atractiva. Personalmente, chamáuno, creo que era Emilio Romero, encantador de serpientes, non? E era un encantador de personas. Eso non cabe duda. A xente que, xa dicía por aí, os afiliados, por exemplo, daba uns abrazos, como daba eles, aqueles abrazos que parecía que era amigo teu de toda a vida, e creaba dependencia. Esa xente que daba era de Suárez, entón de Suárez. Unha empatía. Eso creo que era moi da falange, de camaradas, non? A camaradería, non? Pero claro, eso non ten... Pero non tiña nada que ver con eso. Era distinto, pero creaba unha dependencia evidente. En todo caso, o rei... Iso é unha condición que tiña el, Caramés, que non a ten calquera. Non, por suposto que non. Son poucas persoas que teñen semejante carisma, semejante capacidade de comunicación, que éramos ou non, sea abogado ou non sea,
Veneno, non sei, pero era así. No, eu sempre E unha figura desas aparece de vez en cando. En todo caso, eso foi, supoño que esencial, non, para conseguir o que conseguiu, non, poñer de acordo a tanta xente que non se, que era difícil que se entendera, non? Sí, eu creo que el tiña ademais unha enorme vocación política, porque el, por exemplo, de xoven xa na universidade, el sempre foi un líder, el era un líder, non? Bueno, eu creo que eso tamén pues, viuse no que foi pues, a súa trayectoria e a súa actividade política. Sí, sí, e el de xoven decía, yo quiero ser presidente do goberno. Sí, onte falaba, por exemplo, algunhas das persoas que vimos na televisión, de que ele había tido un trato co rei na súa época de, entón non era rei, era Marín, por aí, sí. No, na súa época de gobernador, porque foi gobernador civil de Segovia. Entonces, nese momento tuvo, pois parece ser, frecuentes encontros con el príncipe de España. E que en algún momento, ao principio comentaron a posibilidade de que cando fora rei, el podría ser presidente do goberno. E decía unha das persoas que el mismo ya había escoitado. Me dijo el príncipe que cuando fuera rey yo sería presidente. Es decir, que él tiña esa... En fin... En calquera caso, eu creo que foi o home para ese momento o home máis adecuado. Pero a partir de aí, en parte, probablemente, porque decía Arán, dos currículos que tiña ao redor, non aguantaban que este fose o home líder do partido, non? E, polo tanto, estabanlle facendo a cama todos os días, non? Isto é así, Carlos, ti crees? Eu creo que sí. Houve un momento en que el dominou a situación, absolutamente, porque imbuído xa dese carácter mesiánico de aquí eu arreglo o país, el aproveitou o medo xeral. Na transición foi medo. Mira, era o medo da clase política anterior que estaba rezando para que non nos pasaran a coitelo unha vez que... Tiña medo a Iglesia, porque todos conocíamos a historia tremenda durante a ditadura. Tiña medo a clase política nova, porque entraba nun corral de hienas que podía ser caro. E tiñan hasta medos militares, que non lles pasaran a factura por determinadas actuacións. Co cual... Tiña medo de ETA. Todos, o medo de ETA, había un medo xeral, e entón xogou con estos medos e entre todos se conseguiu, dirixidos por el, unha transición realmente mirada históricamente e exemplar. E ademais se produce en España, que é un país en onde a violencia sempre ten unha prima sobre a prudencia, pois moito máis. Este mérito quitar, vamos, non é que non se lle pode discutir, é que hai que darlle a Suárez. Ahora, unha vez pasado este momento terrorífico, e xa empezando a vida democrática normal, pois viñeron o que Franco chamaba los demonios familiares, e apareceron os Herrero de Miñón, e toda a cuadrilla, Alfraga, coño, dicindo que non, e chegaron ya a erva debaixo dos pés, e aí se notou que Suárez non tiña un fondo, unha cosmovisión, un fondo cultural grande, e non podía, parece mentira que sendo era, e co poder que tiña, non pudera acoller o Herrero de Miñón, aquel de Exteriores, o San Martín Rosado, nosos compañeros, e dicir, bueno, venga, a la puta calle, que aquí estou, non foi capaz. E aí perdeu, ele en cuanto a cousa non era, chamémoslle, grandiosa, perdía interés, é dicir, no traballo do día a día non estaba nin preparado, nin ilusionado. Por iso, unha vez que chegou, que fixo a gran obra, pois, eu fixen isto e agora vos facede como os de a gana, e presentou a dimisión con moita dignidade. Sí, é verdade. O mellor esa gran obra tampouco a tería feito, non a terían feito moitas persoas, non? Quer dicir que o rei nese momento acertou con esa aposta de Adolfo Suárez, non? Porque realmente era un traballo complicado. Mira, eso, nomeas en este momento, en vez de estar Suárez, está Fraga, está Areilza, está un desos Antóns de tal, e temos unha verdadeira catástrofe. Sí, sí. Non son capaces de facer os pasos da Moncloa, por exemplo. El foi capaz. Efectivamente. El tuvo capacidade de diálogo, de entendemento, de pacto, e a súa vez actuou con valentía e contundencia cando foi preciso. Por exemplo, xa se falou aquí, a legalización do Partido Comunista. Era fundamental. Se non se legaliza o Partido Comunista nese intre... Hai que ter moito valor. Claro, hai que ter moito valor. Pero se non legalizas as próximas eleccións, que foron, ao final, foron unhas eleccións constituintes,
teríamos nas Cortes Constituintes que o Partido Comunista non estaría presente. E ante Europa, lógicamente, sería unha democracia devaluada. Non seríamos unha democracia homologable con Europa. El sabía eso. Eu teño entendido que na UCD tuvo moitas persoas que estaban en contra. E el foi unha decisión prácticamente persoal. Non habría que esquecer, penso eu, tampouco a labor de Torcuato, non? Torcuato que fixo unha especie de encaixe, non? Foi o que fixo, digamos, marcou o camiño xurídico, sobre todo... Porque axudou ou diseñou a forma en que se fixeron o Araquiri as Cortes franquistas, non? Que aquilo tamén foi unha cousa realmente meritoria, non? Sí, sí. Están sometidos ás presións que dice Mella e, sobre todo, de ETA. El tiña asumido, díxome a mí, en Noia, precisamente, yo moriré de un tiro de ETA. Porque estaban amenazando que iban a secuestrar o fillo, y voy a hacer un seguro, que vienen unos alemanes mañana, no sé, en Madrid, y le voy a hacer un seguro amparo porque no tenemos un duro. Si yo muero, no le queda un duro. Estaba facendo a casa de Ávila, estaba empeñado hasta aquí. Y le voy a hacer un seguro, pues tal. Pero él tiña o convencimiento de que podía palmar de un tiro. Claro, estaba coa esa presión do partido, que era importantísima, da sociedade en xeral, porque estaba todo Dios en contra de moitas cousas. Dos medios de comunicación tamén. De comunicación, non digamos, estaba todo o mundo en contra. E el, pois, fixo as cousas a pesar deso, e a pesar do medo de ETA. Suárez era un tipo valiente. Todos os hermanos son valientes. Son xente de genio, de tal, valientes. E ele era moi valiente. O sea, el, evidentemente, chegou como chegou, pero despois fixo cousas, porque había que verse no asunto con todo eso que tiña ao redor da súa cabeza e gobernar en esas circunstancias. Non debe ser fácil. Non debe ser fácil. Tivo, chegou a ter que facer, non sei se vos lembrades, por primeira vez e única na historia deste país, un goberno de penenes. Chamaban penenes, pero ya chamaban penenes de unha forma un famoso artículo de Ricardo de la Cierva defendéndolos no ABC, diciendo que non se meteran, que deixaran gobernar a esa xente. Que o mismo Ricardo de la Cierva puxeron a parir antes, non? E logo acabaría sendo o goberno. Como era? Que error, terrible error. Sí, error, inmenso error. Inmenso error. Pois eso ten, para min, xa digo, ten moito mérito eso, porque é unha situación límite para gobernar, non? Gobernar en outras circunstancias é moito máis fácil. Aquilo era tremendo. Sí, Luís, adiante. Está tamén que a súa maneira de gobernar, algúns facían algo de caricatura con que fumaba moitos ducados, tomaba unha tortilla francesa, non? E xa estaba, non? A cantidad de tempo que botou falando con uns e con outros para conseguir esos consensos, non? E hoxe, por exemplo, que se botan tan en falta, non? O dicíame ya antes, ante situacións, por lo menos desde o punto de vista económico, etcétera, tan problemáticas como aquelas, non? Dende logo, co número de parados que hai hoxe, xa... Esa capacidade de concordia é precisamente algo que se destaca hoxe moito, non? Estamos un día no que, pois está claro que os comentarios van ser moi positivos sobre Adolfo Suárez, non? Pero un deles é ese, non? Bueno, neste país, sempre que morre alguén... Bueno, ese é o tema pola que quería preguntarvos, non? Isto é o que toca, non? Porque ese recoñecemento chega sempre, pois, cando a persoa xa non está, non? Sin dúbida, a súa labora da transición, que foi precisamente, pois, o consenso foi fundamental. Pero logo, no partido que el creou, pois aí é como se realmente lle faltara diálogo e entendimento. Moitos errores no partido. Moitos errores. Quizás porque nunca foi un partido. Aquilo era unha coalición de partidos en donde cada grupiño tiña o seu líder e tal. Reinos de taifas auténticos. Exactamente. E entonces, pois, eu creo que aí o seu fracaso estuvo en boa medida, porque ao final, bueno, pois, o seu final político foi en certo modo un fracaso, non? E en boa medida foi por faltarlle un partido cohesionado e do que el realmente fora o líder que debía haber sido despois da labor que había feito. Logo tamén o atacaron despiadadamente, non? Sí, certo. Pero tamén de outras formacións, por exemplo, o Partido Socialista, por exemplo, Alfonso Guerra, que foi tamén un dos máis críticos con él, naquel momento, con frases que moitos lembramos, non? Estaba no Mississippi, por exemplo. Eu oí dicir en televisión que fora un mal presidente do partido.
E é verdad. Sí, eu creo que sí. É verdad, porque era un partido de aluvión, como dis, que necesitaba moita atención ese partido. Sí. E que había que dar moito zorriagazo en distintas provincias, non? Para poñer orden, porque era un desastre. E el, pois, quería gobernar e quería atender o partido. E non, eso non foi posible. Gobernou o que pudo, pero o partido foi das más, porque non era moi duro de pelar aquel asunto. En cada provincia había un jefe. Ele tiña que era Rodríguez Sagún, non? Sí. Non foi Sí, o último... que fora alcalde de Madrid. Rodríguez Sagún foi unha persona Sí, pero non importantísima. era capaz de... non? No? No, Era íntimo dele, queríalle hubo moito. un vasco, un navarro, Vasco que morrera, sí. que era un gran organizador e morreu Sí. novo. E era amigo del. E era amigo del. Sí. No. E desde ese día, cando lle faltou ese tipo cuyo nombre non me lembro agora, Tampouco, non. pois... Sí. Ortega, non? No, eu non me acordo, pero sei, sí, vexo a cara, pero non me acordo. Moi amigo. Falaba eu... Perdón, Carlos, sí. No, nada, sí. Apunta. No, digo que falaba eu de Alfonso Guerra, que foi naquele momento especialmente duro con el. Despois, co tempo, non sei se arrepentiu ou non, pero sí que falaba con moitísimo respecto xa nos últimos tempos de Adolfo Suárez, non? Creo que mesmo durante estes anos de enfermidade o foi visitar moitas veces, non? Supoño que isto pasa con Alfonso Guerra e con outros políticos naquel momento, por exemplo, Felipe González, o que hoxe me parecía a mí que estaba moi afectado. Infelizmente Suárez non se enterou. Non sabía quen era cando iba a visitarlo, non? Foi unha pena. Eu creo que Guerra tamén moitas veces non quería despreciar, que se lle ocurría algo na cabeza, entón buscaba esa frase e a calquera, claro. Guerra viña al Tocoulle a él, pero podía ser a outro. Viña silvestrado, Guerra viña silvestrado, chegou ao Parlamento silvestrado totalmente. E o Parlamento, queres que non, vai pulindo a xente, porque o contacto, a forma de falar e tal, pero este viña silvestrado, que forma era aquela de comportarse. E a de Felipe González tamén. Guerra presumía de certa cultura. Sí, moi culto. Por eso unha muller que tiña unha librería. E por eso, e non é certo, un día ocurreuse decir que ele gustaballe Mahler e armouse a de Dios, pero o certo é que o que morreu aquel comunista que fora ministro de Cultura, Semprún le pegaba unas palizas no Consello de Ministro que volvía tolo a Guerra. E o Guerra me parece que empezou a mansar aí. Me parece que empezou a mansar, porque Guerra era un tipo bastante grosero. Silvestrado. Bastante grosero en sus maneras e en sus modos. Creo que Semprún puxo a andar e lle fixo un gran favor, agora cos anos tamén vai amolecendo. Claro. E temos un Guerra máis Durante anos máis presidente da Comisión tolerable. Constitucional. Máis tolerable. Pero quería decir eu que... Pero vamos, moi superior Suárez a esa xente. Conste unha cousa, e perdona que me interrumpa, pero a clase política aquela, con todos os seus defectos, reunixe unha panda de xente de unha gran categoría. De gran nivel, non? A partir de aí, eu non sei por qué, posiblemente polo sistema electoral, que esa é outra, posiblemente polo sistema electoral, a clase política foi baixando, e hoxe, con todos os respetos, a mediocridade é o que é o que reina. Isto que di Carlos, non sei se compartides os demais na mesa. Eu sí. Sí, por suposto. Que daquela había un nivel superior ao de hoxe, vamos, sin lugar a ninguna dúbida. Eu iso sei non moi ben, porque cando había que facer unha lista para unhas eleccións, eu teña o punto de mira para unhas personas de categoría, tal e cual. Todos os anos dicía, non, eu non podo, por isto non. Cando ser, por exemplo, en unha lista para a alcaldía con UCD, era que levaba a alcaldía. Como se poña un neno pequeno, levaba a alcaldía. Pois nin así. E pouco a pouco foi baixando, hasta que, bueno, os políticos foron maestros e cousas así. Con todos os respetos aos maestros. Con todos os respetos, efectivamente. No, pero, en fin, ainda que sexan ingenieros aeronáuticos, mira, o grave problema... Que tamén os son. Que tamén os hai. E hai moito lerdo por escuelas especiales. Pero é que o terrible é a obediencia da política. É dicir, isto de venderse polo posto. Non hai outra volta. Como están todos... No Partido Socialista, poño por caso, no Partido Socialista, recordo, na primeira legislatura tiña un portavoz por cada confederación. Sí, o vasco, o catalán. E eran unos tíos fenomenales todos. Sí. Entón dicías, coño, daquela podía presentar 8 portavoces. Hoxe,
Oxe non presenta Ninguén sabe ningún, quen é. vamos, yo con todos os respetos, sabe Susaniña, para... Isto dilo en xeral, falas do PSOE, pero falas un pouco en xeral, entendo, non? Xa do PP xa non che falo porque se non é un portavoz, xa Ala. é la voz de tu amo. Bo momento para facer a pausa. Entonces facemos pequeno descanso. Collemos folgos, digo, porque xe analizamos a figura o legado de Adolfo Suárez. Así que volvemos nun momentiño, non marche.